Escoítase ben, non? Bueno, entonces, empezamos. Bueno, bons días a todos e a todas. Esta ronda de prensa ten por objetivo anunciar a posta en marcha das escolas deportivas municipais deste curso, desta temporada 21-22. Para facernos unha composición de lugar, nós partimos dunha situación na que non hai ningún protocolo da Xunta de Galicia que regule a posta en marcha destas escolas deportivas municipais. Nós fixemos consultas á Secretaría Xeral para o Deporte, pero sempre se nos remite ao protocolo xeral, ou seja, máis ou menos nos veñen dicindo que nos vayamos apañando, non? Entón, nós, como somos apañadiños, pois vamos a ser capaces de tirar para adiante. E un dos problemas para poñerlos en marcha e tamén para tranquilizar a todo o mundo é a consideración dos rapaces como federados ou non, porque dependendo de se consideran federados ou non, pois hai limitacións á hora de fijar o número de prazas, non? Según as consultas efectuadas coa Xunta de Galicia, podemos asimilalo as escolas deportivas municipales aos rapaces federados, o cual, ainda que a actividade non sexa federada, salvamos o problema que se plantexaba con respecto ao número, como xa dixe. Ainda así, nós vamos a recomendar que se ascriba o programa Xogade da Xunta de Galicia para ter unha maior e mellor cobertura en materia de responsabilidade civil. Antes de sacar estas escolas deportivas municipais, antes de chegar a este punto de hoxe, fixemos unha proposta xeral aos clubes, consultamos con todos eles sobre as posibilidades, non? Xa que ainda que non hai grandes variacións con respecto a outros anos, pois sí é certo que en algúns casos hai un pequeno recorte de números para axustalo aos aforos, non? Sobre todo nos casos de actividades que se dan en instalacións deportivas cobertas, non? Pero son cuestións mínimas e os clubes aceptaron a nosa proposta, fixeron algunhas aportacións que nos tivemos en conta e comenzamos cunhas previsións de máis ou menos 2.000 nenos e nenas nas escolas deportivas municipales, sin contar os que logo entrarán a través das AMPAs dos coles. Por tanto, é un número prácticamente igual, moi similar ao que vemos barallando todos os anos. E, en principio, se manteñen as mismas modalidades deportivas. O sistema para a inscripción, para evitar as colas e para evitar pois, a masificación do servicio, este ano vai a ser informático, a través do enlace que se colgará na página do Concello e que se divulgará a través das redes sociais. Tamén haberá 2 ordenadores disponibles nas oficinas do Servicio Municipal de Deportes, no pabellón de Deportes, en horario de mañá e de tarde, para aquelas persoas que non dispoñan na súa casa de equipos informáticos ou que teñen dificultades para manexalo ou para entender a aplicación, que é moi sinxela. En todo caso, haberá personal en ese horario de mañá e tarde para atendelos e para axudarlles a formalizar a inscripción. O prazo de inscripción abrirase o mércores, mañán mércores, ás 9 da mañá, e permanecerá aberto ata o luns ás 10 da mañá. Así se aproveitará todo o fin de semana para os que queiran facer a xestión dende a súa casa, que esperamos que sean a maioría, pois poidan ter máis facilidades e máis comodidades. Hai unha primeira fase de preinscripción para as persoas que será a formalización da solicitude. Logo desa fase de preinscripción haberá un prazo de información de 2 días na que se colgarán os listados na página web do Concello para posibles reclamacións, que se poderán facer ben na sede electrónica ou tamén por correo ou por teléfono. E no caso de que sexa necesario, despois desta fase de reclamacións, haberá un sorteo que se efectuará na presencial nas gradas do pabellón. Isto é, se hai máis demanda que oferta, non? Se a demanda supera a oferta, teremos que facer un sorteo, xa houve anos en que tuvemos que facer. A seguinte fase será de información, xa con listados definitivos, a partir da cual xa se pode iniciar a actividade. E logo hai unha fase de inscripción definitiva que se fará a través dos clubes ao longo de todo o mes de outubro. Pero, como dixen, unha vez que se faca o sorteo e xa xa esa fase de información definitiva, digamos, xa poden empezar as actividades. Nós, no servicio, na Concellería, manexamos
como data de inicio das actividades o 18 de outubro. E como saben, a aportación municipal que se fai por rapaza é de 82 euros. Ata o ano 2019 era de 60 euros, pero bueno, este concelleiro decidiu facer un esforzo importante, incrementar 22 euros máis, e iso é o que se vai manter. 82 euros por neno ou nena, cunha partida orzamentaria de 250.000 euros, en caso de que fose necesario, pois se podría suplementar. E, en principio, comenzamos estas escolas deportivas municipais con 20 especialidades diferentes que van a ser impartidas por 27 clubes, pero estamos en fase de incrementar con algún club máis. Probablemente os clubes cheguen á trintena. Como vedes, esta cidade de Pontevedra, este concello, ten unha variedade enorme de escolas deportivas municipales frente a outros concellos que teñen media docena ou unha docena. Nós estamos nas 20 especialidades deportivas. Se queredes, vos leo. Son atletismo, bádminton, baloncesto, rugby, fútbol, fútbol sala, voleibol, balonmán, esgrima, tenis, tenis de mesa, pádel, judo, taekwondo, gimnasia rítmica, gimnasia de trampolín, gimnasia acrobática, orientación deportiva, escalada deportiva e xadrez. Como vedes, un abano moi importante de actividades, además moi variadas, para que os rapaces e as rapazas teñan ben donde elexir. E aproveito tamén para anunciar que hoxe salen publicadas as bases da convocatoria das escolas deportivas municipales na Boletín Oficial da provincia, co cual os clubes hoxe mesmo xa poden solicitaras e pedir a súa inclusión dentro do programa. Desde hoxe mesmo xa os clubes teñen aberto o prazo para pedir a súa inclusión dentro das escolas deportivas municipales. Coincidiu así, non? Por lo tanto, creo que estamos ante unha boa noticia. É certo que nos deu moito traballo, porque as limitacións e a prudencia exixen que sexamos cuidadosos a hora de aperturar unha actividade que vai a congregar a miles de nenos, pero creemos que temos tomadas todas as medidas. Os clubes se teñen mostrado tremendamente colaborativos, o cual lle quero agradecer, para que as cousas salgan como teñen que salir, que salgan ben. Ahora que sí, pois lle pido aos pais que canto antes, en canto colguemos o enlace tanto na página do Concello como nas nosas redes sociais, pois non esperen o último momento para facer a inscripción. Hai tempo de sobra, non é presencial, pode facer en calquera momento do día ou da noite, e, por tanto, creo que de mañá a Toulouse dá tempo suficiente para que os pais e as nais poidan inscribir os seus fillos. E por a miña banda, nada máis. Non sei se hai alguna cousa máis. Tendes algunha preguntiña? Bueno, eu, se me permitides, vou aproveitar para facer unhas consideracións tamén referentes a outro tema que se puxo de moda últimamente, que é o tema dos aforos e da presencia dos pais e das nais nas gradas dos partidos, dos eventos deportivos. Eu creo que interesadamente se puxo circular unha leyenda que é falsa, e é de que os pais e as nais non poden asistir aos partidos porque a Concellería ou a Misión Municipal de Deportes proíbe a entrada aos eventos deportivos. E iso é, que diga eso, literalmente minte. Minte porque o protocolo que se elaborou no seu momento establecía claramente que con carácter xeral non se podría asistir aos partidos, porque así o fijaba a Xunta de Galicia no seu momento, pero nós no protocolo establecimos unha cláusula nese mismo párrafo donde se decía que o Servicio Municipal de Deportes podería autorizar a utilización das gradas sempre que se cumpliran unha serie de requisitos. Por lo tanto, isto é o que ven sucedendo. Eu quero transmitir este mensaxe claro, moi clariño ás nais e aos pais
dos que teñen rapaces facendo deporte. Se algún club di que non hai público porque o concelleiro ou o servicio o proíbe, ese club está mentindo. E eu non me vou dar con panos quentes, é así. Pero me parece que hai probas de eso. Hai clubes que sí meteron público nas súas gradas en partidos. O Pontevedra, o Cisne, o Teucro, a Gimnástica, sí realizaron actividades e eventos e realizan actividades e eventos con público nas gradas. O que ocorre é que hai unha norma que hai que cumplir, unha norma que di que para que haxa público o club ten que facer unha solicitude ao Servicio de Deportes e cumplir unha serie de requisitos que non son nada do outro mundo, non son nada do outro mundo. Estes clubes teñen que cumplir, por exemplo, o control de acceso, teñen que ter unha persona para controlar o acceso, tomar nota de quen entra e anotarlo con unha fórmula de comunicación con esa persona por si pasa algo, e teñen que controlar logo que nas gradas a xente estea sentada nas bancadas, que non estea de pé, que non coma, que non beba, etc. Esas cousas tan sinceras. Eso é os requisitos que lle exiximos aos clubes que xa están tendo público nos seus eventos deportivos, nas súas actividades deportivas. Por lo tanto, non é nada de outro mundo. Por lo tanto, calquera clube pode facer esa solicitude e sempre que presente ese protocolo. Por lo tanto, así que, si vou a citar algún nome, porque pode ser si a Jude ou a Seca, por poñer dos exemplos, non teñen público nos seus partidos, non é porque o concelleiro non quere que haya público. Se digo o contrario, están enganando os pais e as nais. Por lo tanto, insisto en que os pais e as nais lle pidan explicacións aos clubes de por que non teñen público. Porque non é unha responsabilidade que teña que asumir a Concellería de Deportes. Insisto, control de acceso, rexistro de entrada, control nas bancadas para que estean sentados. Outra cousa é que, evidentemente, os aforos están limitados. Ahora xa menos, afortunadamente, pero hasta foi pouco estaban limitados e, por lo tanto, había unha limitación de aforo que impedía que houvese moita xente nas gradas. Pero iso non é unha cuestión do concelleiro, é unha cuestión que viña establecida por as normas da Xunta de Galicia. Por certo, as normas que a nós nos parecían ben. Ahora, estamos nunha situación diferente e, por lo tanto, nesa situación se permite que haxa máis público. Por lo tanto, ao mellor é que o máis fácil para un club ou para un dirixente dun club é botarlle a culpa ao concelleiro. Pero non é así. Non é así. O concelleiro asume as culpas cando as ten, pero cando non as ten, non. Por tanto, se os clubes que queiran que os seus partidos teñan público, o único que teñen que facer é eso. Pero claro, é que hai que traballar e hai que poñer ali unha persona a registrar, como fai o Pontevedra, como fai o Cisne, como fai o Teucro, como fai a Gimnástica. Hai que poñer unha persona a registrar as entradas e outras personas a controlar que nas gradas a xente estea ben sentadinha. Por tanto, esa é a realidade. O resto, como xa dixen nunha ocasión, vou repetir, son ganas de leña e ganas de enredar. Creo que o deporte en Pontevedra, a actividade física en Pontevedra, se merece máis respeto e máis seriedade. E iso que quería decir. E como non hai máis preguntas... Listo.